Que a guerra en Irán continúe ou non ten consecuencias directas sobre o noso peto. De seguir o conflicto, a Fundación das Caixas de Aforro alerta de que os prezos dos alimentos poden crecer ata un 7% de aquí ao verán. Preguntamos polo futuro nun mercado con historia. Se os prezos seguen subindo polos efectos da guerra en Irán, repensaremos algún gasto? A verdade é que non son moi previsora nesas cousas. No, en principio, de momento no. No pienso viajar, que es lo que va a subir. Estamos retardando viaxes, unha compra determinada dunha prenda determinada, dun muelo, que sea. Lo único, el mes que viene me voy a ir de vacaciones, con lo cual ya están pagadas y tengo que irme sí o sí. E teño un gasto aí dentro de 2 meses, os 50 anos das bodas de ouro. Entón é un gasto aí que hai que aforrar. As cenas ou as comidas fora de casa, as vacacións as planexamos de forma diferente. A Fundación das Antigas Caixas prevé que os prezos dos combustibles seguirán sendo altos. Iso fará subir os prezos dos alimentos frescos ata un 7% máis. Porque ahora a xente antes levaba 3 kilos e ahora leva quilo e medio, si pode, porque os cartos non chegan. Controla muchísimo más. Antes era un kilo de rapantes, era un kilo de... Da igual, 6, 7, no pasa nada. Ahora somos cuatro en casa, son cuatro rapantes. E a xente gasta algo menos, eh? Porque catro cousas que levan se disparan as contas unha barbaridade. E máis, canto máis dure a guerra, os efectos, aínda que rematase xa, van durar meses.